a invitación por parte da Deputación de Pontevedra a este faladoiro, agradecer a presenza nel de Sandra Bastos, deputada de Igualdade da Deputación de Pontevedra, de Laura Fillor, escritora estradense, xornalista e estudosa de obra de Beña Valladares, e a Marián, a coordinadora destes parladoiros. Como ben sabedes, aquí faltan páxinas é unha colección de relatos onde se narran episodios da nosa historia protagonizados por mulleres. Mulleres desas que non sempre aparecen nos libros nin abren telexornais, pero que xogaron un papel de relevancia na construción de sociedade igualitaria que aspiramos a conseguir. Por iso, debemos felicitarnos de que iniciativas como esta da Deputación de Pontevedra nos permitan visibilizar a labor destas mulleres como referentes sociais que son e que nos permitan avanzar no camiño da justicia social e no camiño da igualdade. A nosa vila, como tantas outras, conta cun grupo numeroso de referentes femeninos. Entre elas, un dos máis senlleiros e significativos, sin duda, é o de Avelina Valladares. Integrante dunha das familias máis relevantes do Resurcimento galego, Avelina foi unha muller innovadora, precursora no uso de galego e na escrita de artigos de opinión na prensa da época. Por iso, é un espello, un referente na nosa vila que veu poñendo en valor a través de diferentes iniciativas, entre elas a creación dun premio de poesía que leva o seu nombre e que vai xa pola 38ª edición. Tamén temos feito distintos roteiros polo Casal de Vilancosta, da man da Deputación de Pontevedra da Concellería de Cultura, e colaborando na publicación de obras xunto de algúns de seus biógrafos como Mercedes Brea, María Xesús Nogueira, Carlos Ferreirós ou Xosé Luna. Pero o legado da cantora da Ulla non se restrinxe aos poemas ou composicións musicais que nos deixou. O seu legado vital máis importante foi, quizáis, o de poñer en valor o papel da muller nos ámbitos sociais e cultural, nunha sociedade, nunha época, onde o papel da muller se limitaba realmente ao ámbito familiar e a publicación de poesía costumista. Por iso, temos que aplaudir o empeño de persoas como Laura Fillol, visibilizando a través das súas charlas e artigos a verdadeira dimensión da figura de Avelina Valladares. Por iso, debemos aplaudir este programa de Deputación e subliñar o esforzo e a labor de mulleres que nunca saen nos libros nin nas portadas dos xornales. Lembrarnos delas é algo máis que un acto de xusticia social. É un xeito de devolverlle á nosa memoria colectiva esas páxinas arrincadas, esas achegas de mulleres que tanto fixeron polo progreso da nosa sociedade. Moitas gracias. Boa tarde a todas e a todos. Moitísimas gracias, compañeira, compañeiros. Moitísimas gracias por acollernos aquí no Concello da Estrada a este programa da Diputación que quere poñer en valor a todas as mulleres referentes que, como decimos sempre, pois non sempre saen nos libros. Entón, temos que intentar, polo menos tentar encher esas páxinas que faltan, verdad, Marián? Marián, moitas gracias, é a coordinadora do proxecto de Aquí Faltan Páxinas. Bueno, Laura, moitas gracias. Especiais tamén. Comentábamos antes que, bueno, que para ti tamén era especial. É especial porque, bueno, traballou con nos na Deputación de Pontevedra no gabinete de prensa e para ela tamén é un día especial hoxe estar aquí na Estrada con este proxecto. E gracias tamén a Lucía, que está aquí con nos, Lucía Muradas, xefa do Servicio de Igualdade, que tamén fai posible este proxecto, que fan un traballo encomiable, como grandes profesionais que son. A verdade é que non me quero estender moito, non? Falando eu de Avelina Valladares, porque vos vades a facer pois ese traxecto e seguro que é moitísimo millor, non? Como esa muller das primeiras, corrixídeme se me equivoco, fixo artigos en prensa en galego. Bueno, tamén me chamaba a atención que casada coas letras, non? Seguramente contare de vos e coa xente que precisaba a súa axuda. E como escritora estradense que tamén tedes esos premios que a poñen en valor. Eso é o que queremos facer dende a Diputación, poñer en valor, que se vexa, encher esas páxinas que faltan, con esas referentes, esas mulleres referentes que foron, e poñer tamén valor das que son tamén neste programa que empezamos a incluir algunhas delas. Non quero estenderme, quero escoitarvos, agradecer sempre que estedes aquí nun día tan bo, que hoxe fai un día tan bo, estades aquí escoitando as historias de mulleres referentes. Seguimos tendendo pontes dende a Diputación de Pontevedra, con todas e para todas. Moitísimas gracias. Gracias.
a presentación de un novo podcast, un novo relato sonoro desta colección que, como xa avanzaron tanto a concelleira como a deputada, dedicamos a contar historias de mulleres extraordinarias, mulleres galegas extraordinarias, neste caso circunscritas á provincia de Pontevedra pola súa trayectoria vital, laboral, que non sempre saen nos libros ou non tanto como nos gustaría. Hoxe este capítulo, que é o cuarto da segunda colección, está dedicado a Avelina Valladares e presentámoslo aquí, na súa terra, na estrada, no Val da Ulla, que ela tanto amou. Estamos falando dunha pioneira que destaca sobre todo, como xa avanzaba tamén Sandra, por ser unha das primeiras que escreve artigos de opinión na prensa, probablemente a primeira, tamén como precursora a usar a lingua galega nalgúns dos seus poemas, e que foi eloxiada xa polos seus contemporáneos, comparándoa con Rosalía de Castro, con Emilia Pardo Bazán, tamén con Concepción Arenal. Porén, a diferenza de estas autoras, aínda non hai tantas páxinas escritas sobre esta enigmática muller que nunca se deixou fotografar. Esta é unha cuestión misteriosa, importante, que atrae moito tamén da figura de Avelina, pero, bueno, que nos deixou tamén liberdade para imaginala, non ao noso gusto. Estas e moitas outras cousas son as que se narran no podcast, que xa está disponible, se o queredes escoitar, a través da web da Deputación podedes acceder, tamén nas plataformas iVoox e Spotify está disponible. Contamos aí co testemunho de Mari Carmen Ferreirós, unha das responsables actuais do seu legado, que como voceira, podemos dicir que fai as veces de voceira da familia, pois conta unha serie de anécdotas que la ten recollidas sobre Avelina. Mari Carmen querería estar hoxe aquí acompañándonos, pero non pode, porque tiña un compromiso previo que lle foi imposible cambiar, pero sí que me deixou unha mensaxe que despois vos lerei sobre o legado de Avelina e de como está a ser xestionado e do que a familia lle gustaría. Iso verémoslo despois. Quen sí está hoxe aquí con nós, Laura Filloi, que eu creo que aquí na súa terra non a teño que presentar e que creo que non hai mellor opción, non podíamos escoller outra mellor para este faladoiro que unha escritora, investigadora, estudosa da figura de Avelina e, ainda por riba, estradense. Benvida, Laura. Bueno, eu vou vos a presentar de todas maneiras, que ben o merece tamén a biografía de Laura, que é xornalista pola Universidade de Santiago de Compostela, especialista en comunicación científica pola Carlos III de Madrid, actualmente traballa na revista digital Gueciencia, que é a publicación que lle dá voz á ciencia galega e na que, entre outras cousas, tamén tratan de visibilizar perfis de mulleres referentes na investigación científica para dalas a coñecer e tamén para espertar esas necesarias vocacións científicas entre as rapazas. Anteriormente traballou na institución que acolle este proxecto, como xa se avanzou tamén na Deputación de Pontevedra, tamén na Xencia F e no Faro de Vigo. Laura investiga sobre a figura de Avelina Valladares dende hai anos e publicou o artigo Avelina Valladares, a muller sen rostro, na edición da revista Miscelánea, coordinada dende o Museo Estradense Reimóndez Portela no ano 2021. Vamos a meternos xa en fariña e empezamos. Eu quería preguntarche, Laura, quería pedirche que nos falases da infancia de Avelina, en que tipo de familia nace ela e cal era un pouco o contexto sociopolítico naquel momento. Antes de comezar, é obrigado dar os parabéns, en primeiro lugar, a Deputación de Pontevedra por convidarme a falar unha vez máis de Avelina Valladares, e, por suposto, tamén o Concello da Estrada, porque, como ben diste, eu son estradense e para min é un dobre orgullo estar hoxe aquí falando de Avelina Valladares como muller estradense e eu como muller estradense. E, sobre todo, tamén agradecer este proxecto. Aquí faltan páxinas. Avelina Valladares é un capítulo deste proxecto, pero hai moitos máis que o que fan é falar daquelas mulleres que nos abriron
camiño, non? E que probablemente nos axudan a estar hoxe aquí. Nomeadamente, estou vendo o nome de Olimpia Valencia, Inmaculada Paz Andrade, Ángeles Alvariño, María Soliña, que falábamos antes, e moitas máis. Probablemente me centro no perfil científico porque a que dou voz habitualmente é as mulleres científicas, non? Pero ben, hoxe estamos aquí para falar de Avelina Valladares. A verdade é que sobre a súa infancia e sobre a súa adolescencia sábese moi pouco, non? O propio Carlos Ferreirós, que é o pai de Mari Carmen e que escribiu o legado dos Valladares de Vilancosta, que é unha biblia sobre esta familia, recoñece que pouco se sabe sobre a súa infancia e sobre a súa adolescencia. Nace no ano 1825 e aproveito para insistir na idea de que o ano que ven é o bicentenario de Avelina Valladares, o bicentenario do seu nacemento. Eu creo que sería unha data moi sinalada e oxalá este sexa o preludio de moitos actos que sirvan para poñer a súa figura en valor, non? Pois ben, nace nese ano 1825 en Vilancosta, un pequeniño lugar da parroquia de Berres, de aquí da Estrada, filla dun abogado militar. A súa nai tamén se dedicou ao cuidado dos fillos, como era habitual naquela época. Eran 7 irmáns, 3 deles morreron sendo moi pequenos. A verdade é que a vida de Avelina, sendo nena, probablemente fose a vida habitual dunha nena fidalga, dunha nena acomodada, e que dentro do século XIX se lle permita un pouco ser o que quere ser, non? Para o que serían as mulleres daquela época. Evidentemente, hai que atender ao contexto do momento. Estamos nun século XIX que se marca precisamente pola inestabilidade política, non? Empezamos cunha guerra de independencia, pasamos ao absolutismo de Fernando VII, despois ven o trienio liberal, pasamos outra vez por Isabel II, non? Pola monarquía, pasamos outra vez ao liberalismo, pasamos outra vez, finalmente, xa a finais de século, a restauración borbónica. Isto, evidentemente, un século tan convulso, tamén vai ter influencias na literatura que se fai, que xa falaremos posteriormente, non? Do contexto do Resurdimento e do romanticismo. Que pasa? Que é certo que este contexto histórico influe un pouco máis nas contornas urbanas que nas contornas rurais. E hai que facer fincapé, creo que merece a pena, dicir que Avelina Valladares era unha muller rural. Era unha muller que pasou toda a súa vida no rural. Efectivamente, e aí neste refuxio de Vilancosta, a pesar dese ambiente convulso, ela vivía nunha burbulla, podemos casi dicir, noutro universo diferente, como era a súa vida ali. Pois o que diste era un universo completamente diferente, non? Ela, de feito, eu creo, despois de estudala, que o amor da súa vida realmente foi Vilancosta. Foi a súa casa, foi a súa familia, e foi ese pequeno microcosmos no que ela viviu unha vida relativamente longa, non? Para a época. Ela morre no ano 1902. Como era a vida ali? Pois era un mundo rural no que ela tiña unha serie de virtudes que non tiña, unha serie de privilexios que non tiñan os seus veciños e veciñas, non? Insisto, unha familia fidalga, unha familia acomodada, onde ela sabía ler e escribir, que era algo que non estaba ao alcance de calquera naquela época. Efectivamente, sí, porque ano 1860, por exemplo, os datos que temos é que o 94% das mulleres eran iletradas, fronte ao 63% dos homes, que esta é sempre aí a nosa fenda, non? Efectivamente, ese é un dato que eu incluo na miña investigación e que extraio ao mesmo tempo dese libro de Carlos Ferreirós. Eu creo que a fenda é importante fincapé, un 94 fronte a un 63. É dicir, que se un 63% de homes iletrados xa é unha porcentaxe moi alta, un 94% de mulleres dá bastante que pensar. Entón, ao final, Avelina estaba dentro dese 6% que sabía ler, que sabía escribir, que tiña acceso a unha fermosísima biblioteca na súa casa de Vilancosta, que realmente era unha muller extraordinariamente culta, porque non só escribiu poesía, ela tamén escribiu en prensa, como dicía Sandro ao principio, foi
unha das primeiras mulleres, senón a primeira, porque é algo bastante difícil de demostrar, que escribiu artigos de opinión en prensa escrita, pero que deixou composicións musicais, deixou debuxos, é dicir, estamos a falar dunha muller moi inter e multidisciplinaria, non? É dicir, que tocou prácticamente todos os campos da cultura, non? E, sobre todo, que creo que é importante que, independentemente desa infancia aparentemente feliz, non?, que tivo, ela foi autodidacta, aínda que tivese tamén as súas institutrices, non? E a xente que lle ensinase, en comparación cos seus irmáns, dende logo era bastante, cos seus irmáns homes, era bastante autodidacta. Efectivamente, e porque non lle quedou outra, quero dicir, incluso disfrutando destes privilexios, dese acceso a unha boa biblioteca e desa educación primeira nos seus primeiros anos, as mulleres sempre chegaba a un punto no que se topaban co límite, o límite era a universidade e os seus irmáns van, pero a Avelina non. Tal cal. A parte é así, é dicir, os seus irmáns homes, Marcial e Serxio, van os dous á Universidade de Santiago. E de Marcial xa sabemos cal é a súa carreira, non? É dicir, xa sabemos de sobra, é un referente para a lingua e para a literatura galegas, non? Non fai falla falar moito de Marcial, pero a Avelina non... Hoxe é Avelina. Hoxe non, hoxe é a Avelina, dende logo. Hoxe é a Avelina completamente. E a Avelina non puido ir á universidade, pero non puido ir por unha razón tan sinxela como que era muller. Pero creo que é importante tamén salientar que a compararon na súa época, como ti dicías ao principio, Marián, con mulleres como Concepción Arenal, que precisamente é coñecida por acceder á universidade, non? E por mulleres tamén como Pardo Bazán, un referente indiscutible do feminismo, e incluso tamén de Rosalía de Castro, un referente de todo, se nos poñemos a iso. Sí, bueno, de calquera xeito tamén, as condicións de vida naquel momento, non? Eso, volvemos a esa segunda metade do século XIX, onde, bueno, pois non había moitas condicións, sobre todo de saúde, nin siquiera para as persoas con certos posibles e con certas condicións, como era a familia dela. Iso significa que ao final a xente, cando tiña mala sorte de caer doente, en moitos casos non se salvaba, e Avelina tivo que convivir coa morte moi de perto, desde moi nova, xa o dixeches ti, primeiro de pequeniña, 3 irmáns, e logo a continuación, aínda a súa irmá Jacoba, o home desta irmá, 2 sobriños, a súa nai, o seu irmán Sergio. Entón, bueno, como crees ti que todo isto afectou para unha serie de decisións que puido ela tomar despois? Pois eu que o que realmente investiguei e estudei é a súa escrita, o que si podo dicir é que influiu directamente porque ela, Avelina Valladares, só escribía nos bons momentos. É dicir, hai grandes fendas na súa historia persoal que coinciden coas fendas da súa escrita. É dicir, xusto nestes momentos, nesta década dos anos 50 do século XIX, cando ela perde a todos estes familiares en cuestión de moi poucos anos, precisamente cando menos escribe. É dicir, que sí que é certo que hai algúns escritores e escritoras que son coñecidos, sobre todo no romanticismo, non, por alimentarse da perda, non, para a escrita. Precisamente isto non era o que lle acontecía a Avelina. Entón, eu sí que creo que tivo un impacto brutal. Ela estaba moi unida á súa familia, para ela a familia era o todo, non? Eu creo que os amores da súa vida eran Vilán Costa e despois a familia, non? Ela non tivo fillos, pero como se os tivera, porque era a tía, era a madriña, era a persoa de referencia nesa familia, era unha matriarca, non? Eu creo que de alguma maneira ela superou esas mortes moi seguidas nesa década dos 50, como distí, dunha irmá, de sobriños, da súa propia nai, doutro irmán, porque nace o Laurentino, que é tamén un sobriño, e que é o seu afillado, que realmente foi para ela un fillo, un pouco a razón de vivir que a sacou desa escuridade, non? Pero, ben, é o que dicías ao principio, estamos no século XIX, as condicións higiénico-sanitarias eran as que eran. A ver, a penicilina non se descubriu ata o 1928, así que xa nos podemos facer unha idea de que as tuberculoses, a varíola, os sarampelos, restaban as vidas que afortunadamente hoxe non restan.
Efectivamente, e estas perdas que fixeron de algún modo que ela se volcase moito nos cuidados da casa, da familia, tamén das terras, porque ela tamén se ocupaba e era moi amante, non? E moi coñecedora, ademais, da cuestión da terra. E esas foron, eu creo, as grandes misións da súa vida. Para ela, desde a súa visión, nos agora valorámosla de outro xeito, obviamente, pero creo que para ela esas eran as súas grandes misións, porque o que é a súa obra, ela non a valoraba nada. Non, de feito, collen esta cita porque é a cita máis representativa para min de Avelina Valladares, que farrapos que nada valen e só serven para descansar na nosa biblioteca de familia. Iso é o que di sobre a súa poesía e sobre os seus escritos en prosa. Farrapos. É dicir, que eu creo que creo que di bastante dela que considere a súa propia escrita, a súa produción literaria como farrapos, é dicir, como algo que non lle das ningún tipo de valor. Ela escribía porque realmente era unha forma de manter a memoria da súa familia, pero non porque tivese ansias ou ínfulas de nada máis. Ela simplemente escribía por deixar constancia do que acontecía no mundo, dos seus sentimentos, do que pensaba. Eu creo que para ela a escrita era unha catarse. Pero eu creo que este considerar a túa produción farrapos é realmente o que hoxe conviñemos en chamar a síndrome da impostora. De creer que nunca eres suficiente, non? E curiosamente se chama síndrome da impostora con A por algo, non? Sí, por algo. É dicir, por algo. Non é Avelina a única. Non. E non terminou, está perfectamente vixente. Non. E nos atopamos con iso todos os días, todas, en algún momento, eu creo, Sí, efectivamente. Así que Avelina tamén foi pioneira do síndrome da impostora, aínda que non nos guste ter que dicilo, non? E aparte, é dicir, Avelina de alguma maneira non só se consideraba pouco literariamente falando, senón que ela realmente era unha muller doméstica. É dicir, no sentido de ela vivía por e para o seu fogar. É dicir, que se combina moito con ese rol de muller ama de casa, realmente, era fidalga, pero era un rol de ama de casa no sentido de estou aquí por e para a miña familia. Era o rol de coidadora, que sempre é un rol tradicionalmente feminino. Sí. Conste que a min chamame a atención e despois cheguemos aí con que autoridade ela escribe cando está pedindo calquera tipo de mellora, vamos a chamarlle melloras, non? Para a xente do pobo, etc. Aí é como que ela sae como do segundo plano e actúa máis como unha voz da xente. Sí, pero eu creo que entra dentro tamén do coidado. É dicir, ela ao final faino, non creo que ela o faga porque diga veña, vou sair deste papel que teño, non? Non, ela faino outra vez dende esa posición de o coidado, porque ela non só coidaba a súa familia, ela tamén coidaba os seus veciños e as súas veciñas e tiña unha sensibilidade extraordinaria para a xente que tiña dificultades que ela afortunadamente non tiña. Entón, eu teño a sensación de que Avelina sempre se move polo coidado dos demais. Sí, pode ser un resorte inconsciente, non sei, asimilable ao dunha madre coraje, non? Que, ante unha necesidade sae e fai o que haxa que facer. É a sensación que eu teño, de que creo que se move sempre por esa motivación. E agora chegamos ao punto no que Avelina, pois non casa. Este é un tema que suscita moita curiosidade e moita tinta, non? Foi desamor, foi unha escolla premeditada. Como analizas ti esta cuestión? É unha cuestión polémica, porque a única persoa que podría responder a ela é a Avelina, e a Avelina nin deixa constancia, nin creo que se estivese hoxe aquí, se gustaría moito falar sobre o tema, non? Que se sabe sobre iso? Pois realmente sábese pouco sobre prácticamente todo o que ten que ver con Avelina. Sábese que tivo un amor de xuventude,
que iso sí que mesmo Carmen Ferreiros o di, nun documental moi recomendable en Nos Televisión sobre a figura de Avelina Valladares, e sábese que con alrededor de 18 anos tivo un amor que non foi correspondido. E, de feito, xusto coincide que nese momento ela escribe varias poesías cheas de desamor. Entón, non é coincidencia, é que realmente ela tiña o corazón roto. E aparte, xustamente, con eses 18 anos, ela marcha a Zamora por mor do traballo do seu pai, que era militar, abogado e militar, non? Pero neste caso desplázanse por militar. Ela está ali en Zamora, pero ten unha cuita tremenda, non polo amor, senón por Vilancosta, entón ten que volver, non? E non se sabe máis nada diso. Sí que é certo que a familia defende a tese de que Avelina Valladares quedou unha fenda e unha cicatriz inmensa por ese amor non correspondido. E é certo que estamos en pleno romanticismo e que as vidas destes escritores e escritoras eran moi intensas. Hai que pensar en Larra, hai que pensar en Bécquer, e hai que pensar en Rosalía de Castro, en todas estas... Eran moi sentidas. Sí, esta nómina inmensa, non, de autores e de autoras do romanticismo que vivían a vida dunha forma moi intensa, non? Entón, esa é unha tese, pois, válida, pero que a mí non me convence. Eu quero pensar que realmente foi unha escolla premeditada. É dicir, que realmente ela decidiu non casar porque que non tiña necesidade de casar. Que aí está a cuestión. É dicir, ela non quería marchar de Vilancosta. Era o seu microcosmos, era o seu universo, era o seu motivo de vida. Entón, ela non quería marchar de Vilancosta. O máis importante era a súa familia, era o seu afillado Laurentino, eran os seus irmáns, eran os seus sobrinhos, eran os seus pais cando vivían. Ela quería escribir, aínda que non considerase que iso fose relevante, quería escribir. Realmente, co paso das décadas, Avelina recibiu proposicións de matrimonio moitas, tivo moitos pretendentes, incluso con 40 anos, que non son os 40 anos de hoxe, son os 40 anos do século XIX. E seguiu rexeitando un e outro pretendente por un amor de 18 anos. Eu creo que foi unha escolla premeditada porque ela non quería perder ese estatus de vida. E porque ela non quería ser a muller de, que acabou sendo a irmá de, non? Pero por que iba a perder o seu? Non tiña necesidade. Ela xa era nai de outra forma. Bueno, continúa sendo admirable a resistencia. É unha hipótese. Porque é un contexto no que, non? Aínda hoxe convivimos con esta cousa de chegar á casa dos avós e xa tes mozo. Isto é, bueno, eu aínda son desa xeración, non? Que te interpelan continuamente, a ver se xa tes parella, a ver se xa vas casar, a ver se xa vas ter fillos. Entón, se nos aínda vivimos nisto, imagino a resistencia que tivo que ter a Avelina a ese contexto. Pero, bueno, é verdade, ela rexeitou a todos os pretendentes que asomaran por ali, fosen da familia que fosen, ademais, e hai un episodio no que un destes homes que viña a pedila en matrimonio, pois pasa de ser o seu pretendente a ser o seu cuñado, non? Efectivamente, sí. A ver que xogada fai aquí a Avelina. É que é un dos episodios máis representativos para min da vida de Avelina e que de alguma maneira reforza un pouco esta hipótese de que creo que o non casar foi unha decisión premeditada, que, insisto, é unha hipótese, son a miña idea, non? Pero a miña teoría. Pero sí, con 40 anos, na década dos 60, do século XIX, un fidalgo, un señor ben posicionado da comarca do Deza, Anxo Belón Taboada, pídelle matrimonio a Avelina. Pídelle matrimonio dunha forma de hincar a rodilla, non? Como se di habitualmente. Foi ali a Vilancosta a pedirlle a man, e a Avelina dixolle que non, que se iso que casara coa súa irmá. Así de fácil. Entón,
Coa súa irmá pequena. coa súa irmá pequena. Pequena de cantos anos? Abelina tiña 40 anos, pois non sei cantos anos tería a súa irmá, pero eu creo que roldaba os 20 e algo, non? É dicir, podía ter sobre os 25. Quero dicir que naquela época ela sabía que as posibilidades que tiña a súa irmá para casar xa empezaban a ser poucas. Entón, eu creo que aquí confronta de novo esa visión de Abelina como muller que quere garantir a súa propia liberdade e decide non casar, e muller outra vez que quere coidar. Non? Ela prefire antepoñer o benestar con moitas comiñas da súa irmá, decir, oye, garántoche unha vida con esta persoa, que é unha persoa ben posicionada, e así foi, non? Que eu creo que aí, probablemente ela consideraría que saiu beneficiada, porque ela mantén a súa posición, pero a súa irmá gaña os ollos do século XIX. Bueno, e como acontecía tantas veces, cando unha muller quería decidir sobre o propio destino, pois estaba exposta a determinados comentarios. No caso de Abelina houbo tamén algún comentario, non sei se chamarlle homófobo, pero sí, cando menos, malicioso, non? Sí, é moi difícil a veces mirar o século XIX cos ollos do século XXI. Sí, tamén. É moi difícil xulgar, porque realmente as cousas afortunadamente cambiaron moito, non? Pero sí, cos ollos de hoxe son comentarios que están fora de lugar, porque dicían de Abelina que tiña ideas varoniles. Isto non era, quer dicir, nos, hoxe igual, isto non nos afecta moito un comentario así, pero na época era forte. Ideas varoniles, e que aínda non sei moi ben o que significa, ou non quero sabelo, non? Non é nada malo. Non é nada malo. Non interpreto como nada malo. É que dixeron literalmente que Abelina xamais se permitiu amorosas relacións, nin por máis que respecta moito o matrimonio, quixo casar. Entón, a min iso xa me dá outra pista de respecta moito o matrimonio, pero non quere casar. Pero isto como tentar sembrar a dúbida, non sobre a súa escolla, probablemente, non? Sobre o que era... E aparte, aínda que ela non quixese casar porque estaba namorada de outra persoa ou por ese amor non correspondido, tamén era unha escolla. Tamén era unha escolla. É dicir, fose cal fose o modus ou fose cal fose a motivación pola que Abelina Valladares non casa, ben porque tiña unha cuita de amor ou ben porque ela quería garantir a súa liberdade. Estamos a falar dunha muller que simplemente non casa porque non quere, en calquera das dúas circunstancias. E aquí están dicindo, oi, pero ti és moi católica, respetas moito o matrimonio, por que non casas se o que debes facer? Isto non me cadra, dicía o señor, isto non me cadra a mí. Exacto, sí, sí. Sí. Falemos da súa obra, romanticismo, rexurdimento, son dous movementos entre os que ela transita, non? Efectivamente, claro, volvemos ao que falábamos ao principio, de que os contextos realmente son imprescindibles a hora de entender a obra dun autor ou dunha autora. E aquí, Abelina Valladares móvese en dous contextos potentísimos, que son, por unha banda, o rexurdimento, que é o que nos trae outra vez o galego ao espazo público. E claro, aquí, cando falamos de rexurdimento, sempre falamos de poesía, non? De Rosalía, Curros e Pondal. Así. Pero tamén hai que falar de prosa. En prosa, o máximo expoñente é Marcial Valladares, porque foi o autor da primeira novela contemporánea en galego, con Maxina e a filla Espúrea. Entón, é imposible que este contexto non influíra en Abelina, porque Abelina tamén escribiu en galego. Entón, estamos a falar dunha muller fidalga, dunha muller acomodada, que tamén tomaba a decisión libremente de escribir en galego e de recuperar o idioma que, bueno, o idioma non necesitaba recuperarse porque o idioma era falado por máis do 90% da poboación. Importante reseñalo, non? Había que recuperalo no espazo público. Que nos dera hoxe? Que nos dera hoxe que o 90% da poboación falase galego. Pero é máis ben todo o contrario, está no espazo público, pero non está na rúa. Entón, Abelina fixo extraordinario, non? Porque realmente, por encima, muller, que non é que falase en galego, porque probablemente non falase en galego,
pero sí que tomou a decisión de escribir en galego, que era a lingua dos pobres e que tristemente aínda hai quen di que o segue sendo hoxe. E por outra banda temos o romanticismo, que século XIX, movimento cultural, que o que fai é unha reacción brutal contra a Ilustración, é dicir, a Ilustración é a época da razón e chega o romanticismo é a época da emoción. Entón, esa intensidade de vida da que comentábamos antes bebe directamente do romanticismo, non? Lord Byron, Larra suicidouse con 27 anos, non? É dicir, a vida de Becker, incluso, que morre de tuberculose con 36 anos e tivo unha vida intensísima, pois iso influe necesariamente. Era un movimento máis europeo, máis internacional, chegou máis tardíamente a España, e xa non contemos a Galicia, pero evidentemente a Avelina encadrase perfectamente neses dous movimentos. E dentro da súa poesía hai poemas, dos poemas en galego concretamente, como Os que emigran, e algún outro que fai pois que se lle compare moitísimas veces con Rosalía de Castro, non? Que digamos que son un pouco como dous ríos que van así en paralelo. Sí, é que, a ver, eu creo que a literatura galega ten algo que non teñen moitas literaturas, que o seu máximo expoñente é unha muller. Entón, é algo que hai que dicir. Pero máis alá de Rosalía, Avelina escribiu, como ben dís, Os que emigran, que é un poema que ela escribe en galego, e fala precisamente, como ben di o título, da emigración, que é a mesma temática que aborda Rosalía en Follas Novas. Nese poema, que é un poema bastante longo, precisamente o que fai Avelina é falar fundamentalmente das mulleres e da cuita que senten as mulleres cando marchan os fillos. Hai uns versos que di: hai dos fillos que sachan sin pais e hai dos pais a quen mata o pesar. Avelina non viviu de preto a emigración, porque non necesitaba iso, pero volvemos outra vez a esa profunda sensibilidade, esa profunda empatía do contexto no que ela se enmarca. E moitas veces a comparan con Rosalía, incluso a compararon na súa época, porque foron contemporáneas, incluso os autores e autoras da época comparaban a Rosalía de Castro con Avelina Valladares. Non é algo que comparemos hoxe en día vendo un pouco os paralelismos, non, era algo que xa acontecía na época. E sí que teñen moitos parecidos porque son mulleres do momento con contextos moi semellantes e partícipes directas do rexurdimento do romanticismo. Pero despois hai unha reflexión que eu fago que sempre nos chega a nós esa imaxe de Rosalía como coitada, e como triste, e como deprimida, e como muller tremendamente levada polas emocións, cando Rosalía era moito máis. Con Avelina Valladares pásanos o mesmo. Pobre coitada que vivía na súa casa de Vilancosta, ali nun recuncho rural. E pásanos incluso con expoñentes, teño que dicilo pola miña profesión, como Marie Curie. O sea, de Marie Curie sempre temos esa imaxe de muller seria, triste, encerrada no seu laboratorio. Se unha investiga un pouquiño sobre a vida de Marie Curie, era unha muller intensísima, era unha muller apaixonada, era unha muller que non tiña nada de muller triste, en absoluto, non? Entón, volvemos un pouco ao mesmo, que as mulleres ao longo da historia, neste caso da literatura, moitas veces se encadran só na poesía precisamente por iso, porque son mulleres tristes, son mulleres deprimidas, e ao final o máximo expoñente, por exemplo, de Rosalía é Negra Sombra, non? Pero van moito máis alá. Rosalía escribiu prosa, e Avelina Valladares tamén, pero o que máis se coñece é a súa poesía, porque obviamente é a produción máis abundante. Pero eu creo que a Avelina hai que reivindicala, por exemplo, como unha das primeiras mulleres, insisto, senón a primeira, en escribir artigos de opinión en prensa escrita. Efectivamente, e ademais, esa, digamos que a parte na que tú centras a túa investigación, é certo que son poucos artigos, pero son moi reveladores. Contanos por qué. Ben, son moi reveladores porque eu creo que, a ver, estamos en século XIX, unha muller que asina co seu propio nome, cando houve moitas mulleres que asinaron con pseudónimos e con nomes de homes,
para que non as penalizaran. E Avelina Valladares, en prensa, pon o seu propio nome e asina como Avelina Valladares. Eu creo que xa iso é un xesto bastante valente, non? Que xa lle dá todo o mérito que debería ter Avelina Valladares. En concreto, o que realmente responde o que hoxe consideramos como columna de opinión é El Ochavo Milagroso, que é un artigo que ela escribe en castelán. Ela non escribe en galego, escribe en castelán, pero é moi curioso ese texto e animo vos a lelo, porque ela o que fai é unha crítica sagaz e mordaz sobre a superstición. El Ochavo Milagroso era unha especie de talismán que se poñíaselle tanto ás persoas como aos animais para espantar o mal de ollo, ou para quitar os asombramentos, ou todas estas supersticións tan arraigadas na cultura, na identidade galegas. Pois o que fai Avelina nese artigo é criticar sagazmente, insisto, o uso destes talismáns. Era unha protoxornalista, non só porque estaba escribindo un artigo de opinión co seu propio nome, coa firma, que é o máis importante dun xornalista, senón que estaba aí criticando casi a pseudociencia. E por iso creo que é moi interesante por ese exercicio desenfadado completamente diso. Tamén é certo que no propio artigo, isto tamén hai que dicilo, ela fai mención a que o uso de todos estes talismáns é algo que vai non en contra da religión, pero sí que algo pagán, non? Isto márcase tamén un pouco dentro da historia e da vida de Avelina, que era unha muller profundamente religiosa, non? Entón, aí tamén estaban esas motivacións. Efectivamente, a min tamén me chama a atención bastante ese no que ela, fala de temas da terra, non? Dos tubérculos freixos, do millo, e me chama a atención polo seu amplo, non profundo, coñecemento de todo, do que a esencia do campo nesta terra, que é o minifundio e o que iso provoca, e unha vez máis en defensa e na procura dunha mellora na calidade de vida, unhas posibilidades de alimentación, deste caso, para a xente. Sí, de feito, os outros dous textos que eu analicei, que tamén son textos en prosa, un deles, como ben distía, unha comunicación que ela fai á Sociedade de Amigos del País de Santiago. Ela, neste texto, diríxese para presentarse a unha exposición e denota que ten moitísimos coñecementos de botánica e de agricultura, o que xa nos dá outra vez esa pista de que era unha muller extraordinariamente culta. Pero, máis alá da súa propia exposición, é curioso porque ela fala o que diste dos tubérculos de freixós, que son coñecidos, como ela di, como noces de terra. E ela descríbeos como que teñen sabor a avelá, pero teñen a apariencia da cicuta. Entón, ela envía unha mostra a esta Sociedade de Amigos del País de Santiago para que o estuden, porque os rapaces, os nenos da súa aldea, están comendo os tubérculos de freixós. Ela non está segura de se eso non é velenoso. A mí pareceme maravilloso, é fantástico que fai aquí a Avelina nesta comunicación e revela moito sobre como era Avelina, os coñecementos que tiña Avelina, a sensibilidade que tiña Avelina. Ela mesma colle os tubérculos e envíaos precisamente para que os estuden, para averiguar se realmente hai algún componente velenoso neses tubérculos, porque ela cree que sí pola información que ten, e quere saber hasta que punto o consumo destes tubérculos é seguro. E o que distí da alimentación, hai outro texto en prosa que tamén o estudei, que neste caso é unha carta que ela manda ao cardenal García Cuesta, que lle pide se, por favor, a xente na Coresma pode usar unto, porque o aceite é moi caro, era a única graxa que se permitía. A ver, está claro que a Avelina non tiña problema en usar aceite, pero estaba preocupada de que a xente da súa parroquia non usase o aceite. Entón, volve a
mostrar outra vez esa faceta de muller extraordinariamente sensible e extraordinariamente preocupada polo seu contexto. Sí, que a mí tamén, bueno, se lle tilda de fervente católica, e a veces con esta expresión podemos pensar nunha persoa como extremista, pero eu, bueno, pues, por exemplo, por este artigo queda claro que o seu catolicismo é un catolicismo que ela puña ao servizo de axudar aos demais. E se para que a xente viva mellor pois ten que comer un ton na Coresma, pois con iso non se lle fai dano a ninguén, aínda que nos saíamos un pouco dos preceptos. Entón, bueno, porque é unha tamén como das tachas que ten, non? Era fervente católica, que isto, bueno, pois se a pos en contraposición con alguén máis liberal na época, como pode ser a Pardo Bazán, que xa estamos falando de outro tipo de presenza no espazo público, non? Pero aínda así é certo que tamén ten moita produción escrita dedicada a loar a santos, non? Sí, moita. De feito, os que emigran creo que fai unha mención á Virxe dos Desamparados, é dicir, sí que é certo que a religión é algo fundamental na súa obra, non? A religión é un eixo central das súas poesías. Sí que ten, de feito, moitas poesías que únicamente se centran en louvanzas a santos. Sí, é unha parte importante da súa produción. E a faceta creativa da Avelina, como ti xa dixeches antes, pois non para na escrita, non? Ela, polo menos consérvanse dúas composicións musicais, tamén un par de debuxos moi interesantes, e sobre a música, creo que era unha constante na casa dos Valladares, quero dicir, non era unha cuestión dela, era a familia, e creo que, bueno, cada unha tiña adxudicado aí un instrumento, non? Sí, eu a música non a estudei, non son música, sei moi pouco de música, pero sí que é certo que neste caso hai que falar doutros dous estradenses, de Isabel Rei San Martín, que estudou a faceta musical de Avelina, e tamén de Pablo Bernárdez, que acaba de sacar un libro precisamente falando da música en Vilancosta, e do importante que era a música para os Valladares. Entón, creo que eles na súa obra fan un exercicio moito máis profundo do que eu podo facer, pero sí, era un exercicio moi importante. De feito, Rei San Martín o que fixo foi estudar precisamente as composicións de guitarra de Avelina Valladares e musicalas, o sea que grazas a ela tamén as podemos escoitar hoxe. Teño aquí o apunte que me pasou Laura, o libro ao que se refería, por se vos interesa, eu tiña o por aquí e agora xa o perdín, pero que sí que quería deixalo porque creo que é interesante, e me decías ademais que era dun rapaz estradense tamén, non? Sí, de Pablo Bernárdez. Vale, sí, sei que está editado por Galaxia e agora aquí entre os meus papeles... Acaba de sair a prelo e o que fai precisamente iso. Aquí está, sí, exactamente, a música dos Valladares, retratos de familia de Pablo Bernárdez, editado por Galaxia, sí, no que se condensan os 100 anos de música que atesouran os muros da Casa Grande de Vilancosta e que son unha maneira de completar o retrato de vida desta familia fidalga daqui do Val da Ulla. E precisamente Isabel Rei San Martín dinos que Avelina Valladares é non só precursora en todo o que xa falamos da escrita, senón tamén a primeira muller cunha composición para guitarra no século XIX, rexistrada, asinada e conservada, non? Sí, efectivamente, eso é o resultado dese estudo que fai Isabel. Creo que simplemente se suma a longa nómina de méritos que ten Avelina Valladares, que creo que aínda fan máis importante poñela no espazo público. Isabel Rei San Martín musicou esta peza, fixo unha interpretación que queremos que hoxe escoitedes. Non sei se agora podemos escoitar así un pouquiño porque estamos en Fariña, senón despois ao remate despedímonos con ela,
que así marchamos con bo sabor de boca, non? Creo que estou metendo os compañeros nun compromiso. Deixámosla para despois. Sí. Música, pois pese a desbordar talento por todas partes, Avelina non quería figurar, non quería ser fotografada. Entón, como ti mesma plantexas no teu artigo, Laura, por que Avelina, sendo Avelina, optou por manterse sempre no segundo plano? Pois, como cando me preguntabas polo tema do matrimonio, pois, ao final isto, insisto, son hipóteses, son as conclusións ás que eu chego no meu estudo. Quero decir que hoxe a Avelina empeza a ter voz e tamén ten rostro grazas á ilustración de Rosa de Cabanas, que é unha ilustradora estradense tamén, que se note o talento da miña terra, que grazas a ela lle puxo rostro a unha muller que non o tiña. É un rostro inventado, non imos a decir o contrario, é así. É un rostro que ben sei que está documentado, polos anotamentos que se fai dela, pois que se sabía que tiña os ollos azuis, que incluso decían dela que, a ver, que non era demasiado guapa, pero que bueno, que valía, non? Eso dicían na época da propia Avelina Valladares. Entón, é importante reivindicar que, aínda que non temos imaxes, agora temos unha ilustración na que basearnos. Por que Avelina se mantivo na sombra? É unha pregunta complicada. É unha pregunta a que eu lle dou moitas voltas. Eu creo que hai un pouco dúas vertentes desta opción, neste caso sí, premeditada, de non querer estar no prelo, de non querer estar no espazo público. Por unha parte, temos o silenciamento histórico que sofren as mulleres. Neste proxecto de Aquí faltan páxinas, hai sobrados exemplos de mulleres da nosa provincia que se mantiveron na sombra. Por ese, insisto, silenciamento histórico ao que se viron sometidas as mulleres ao longo da historia. Entón, Avelina xa está nun contexto que non é favorable, porque xa está a sombra de Marcial, e iso é innegable. Para empezar, xa non pode ir á universidade. E iso, de alguma maneira, sí que ten que alimentar un pouco ese síndrome da impostora, non? Bueno, ti és muller, non? Entón, que quizáis non serves para tanto. Entón, por unha banda, temos de novo ese contexto que sí que creo que condiciona a vida e a obra de Avelina. E despois temos que eu creo que ela tamén tiña unha personalidade creo que era unha persoa tremendamente humilde e tremendamente modesta. Sumida un pouco nese síndrome da impostora, ela realmente pensaba que o que ela escribía, o que ela producía, era simplemente lecer. Era simplemente algo que ela producía por satisfacción persoal. Era algo que ela facía eso para cubrir as memorias, os momentos de familia, ou para deixar fluir os seus sentimentos, pero non consideraba que fosen suficientes como para ter espazo público. Pero claro, eu penso, se Avelina nacese no século XXI, de verdade seguiría querendo manterse na sombra? Esa humildade, esa modestia que tiña Avelina, non era tamén algo imposto? Non era tamén algo que ela mama dende que pequena, como mamaron todas as mulleres da historia? Entón, eu creo que se Avelina non quixo ter voz ou non quixo ter rostro, é en parte porque non lle deixaron. É en parte porque ela asumiu esa idea preconcibida de non és suficiente. Porque és muller, non porque non teñas un talento desbordante, porque Avelina tiño, senón porque és muller. Entón, eu creo que este tipo de actos, este tipo de proxectos como Aquí faltan páxinas ou o resto de actos nos que tiven a oportunidade de falar de Avelina Valladares son unha pequena revolución. É un exercicio de rebeldía, porque eu ben sei que se Avelina levantase cabeza non lle gustaría nada que estiveramos falando hoxe aquí dela. Pero creo que é precisamente o feito de que ela non quixera o que nos dá máis as e máis ínfulas para falar cada vez máis desta muller sobresaínte.
Pois, efectivamente, e aquí queda. Deixounos orfos de imaxes, pero, como dixen antes, pois en troca deunos a liberdade de imaginala ao noso gusto, máis ou menos, e o que é certo que hoxe a súa figura permanece vixente no Premio de Poesía Avelina Valladares, iso xa é algo importante, que leva o seu nome, que transmite o seu legado a novas xeracións, o legado dunha muller que rompeu coas normas sociais, que non necesitou de ningún home que a viñera a salvar, que decidiu que se salvaba ela mesma facendo o que lle gustaba facer, que era vivir na súa casa, coidar dos seus, e escribir ou compoñer cando tiña tempo e cando lle apetecía. Que xa é tempo non de recoñecerlle o seu papel de referente, non, si, ela igual non quería e non lle apetecía, pero a nos apetecenos que sexa unha das nosas referentes, acollémola, moi felices nesta nosa xenealoxía de mulleres extraordinarias, de aquí faltan páxinas, e damoslle o seu espazo propio xa fora das permanentes vinculacións a Marcial, que non o queremos desmerecer para nada, pero hoxe tócalle a Avelina porque lle sobran méritos e porque xa vai sendo tempo. Pola nosa parte, aquí queda a nosa homenaxe, como vos dixen, podedes escoitar o podcast a través da web da Deputación de Pontevedra, tamén en iVox e en Spotify, onde, ademais, esta sesión que hoxe estamos grabando, que era recollida e estará publicada na canle de YouTube da Deputación. Agora o que nos queda, a asignatura pendente, a materia pendente que nos queda é de difundir a súa figura, a súa obra e o seu legado. E para falar dese legado, por iso queríamos ter aquí a Mari Carmen Ferreirós, como non nos puido acompañar, eu voulle dar lectura á mensaxe que ela me enviou, porque ese é o compromiso que teño con ela. Sei que é unha mensaxe que está consensuada co resto da familia, e un pouco transmite cal é o seu compromiso e o seu sentir. E di o seguinte: gustaríame remarcar que a familia está totalmente comprometida co legado dos Valladares, especialmente desde que os meus pais recibiron en herdanza o casal de Vilancosta. O meu pai, Carlos Ferreirós Espinosa, rehabilitou e coidou a casa, devolvéndolle o aspecto e esplendor que tiña cando vivían nela Marcial e Avelina. No momento actual, todos os documentos, libros e obras dos Valladares están depositados na Biblioteca da Universidade de Santiago, a disposición das persoas que queiran desenvolver investigacións e estudos. En canto á casa, coidámola con todo o mimo posible, pero supón un esforzo en tempo e diñeiro que nos obrigou, lamentablemente, a poñela en venda. O que a familia lamenta, e sinto ter que destacar, é o nulo interese e ningunha implicación das administracións que ni sequera cando se realizaron actividades culturais nela tentaron colaborar coa familia para que estivese en correcto estado durante o seu uso. De feito, penso que é unha mágoa que acaben máis privadas cando sen dúbida é un patrimonio cultural de todos os galegos e galegas. A min non me cabe dúbida de que a xestión dun patrimonio como o dos Valladares é un asunto moi complexo e que ás veces non está na man dunha única administración poder facerse cargo de algo así, non? E que, é un asunto que presenta máis complicacións das que a primeira vista poda parecer. Confiemos en que sexa posible atopar o xeito, atopar unha solución de transformar Vilancosta nun lugar, vamos a pensar como que hoxe a casa de Rosalía en Padrón, non? Iso si é un lugar referente, un lugar de encontro cultural que proxecte unha digna imaxe de Avelina, dos Valladares e tamén do pobo da Estrada. Eu creo que iso sería o que todas desexamos. Ata aquí chegou este faladoiro. Moitísimas grazas, Laura. Grazas ás nosas intérpretes de signos, grazas unha vez máis á Deputación
por apoiar este proxecto e polo cariño co que o acolleu desde o primeiro momento e por toda a equipa que nos axuda a levar adiante. Foi un placer compartir esta tarde con vos. Xa non me queda nada máis que convidarvos a próximo faladoiro. Queda un poquinho lonxe de aquí porque vamos facer en Vigo, na sede da Deputación en Vigo, e vai estar protagonizado por Mari Quintero, unha pioneira tamén, pero esta vez no eido da fotografía, e é un capítulo que nos fai moita ilusión porque é o primeiro que dedicamos a unha muller que aínda está viva e que vai estar con nós compartindo ali en Vigo un mes moi intenso porque vai haber exposición, podcast faladoiro, un montón de cousiñas que xa vos iremos contando a través das redes sociais e da newsletter da Deputación. Se non seguides as redes ou non recibides a newsletter, pois esta é unha boa ocasión para comezar. E agora, pois sí que nos vamos marchar coa música de Avelina Valladares. Moitísimas grazas a todos. Boa tarde. Isabel Rey San Martín di que isto evoca Bye.